O pano fuxitivo. Ola amigos, os protagonistas do truco de hoxe son por unha banda un vaso e pola outra dous panos. O pano vermello meto, ídelo ver agora, dentro do vaso ben metido. Cando xa non asoma nin o máis mínimo, vede como cubro o vaso co pano negro, que non ten nada por aquí e nada por aquí. Vede tamén como, con esta goma que vou coller agora, impido toda posibilidade de fuga. Todo isto puidéstelo ver ben. Pero, ollo, o que non ides ver, porque é cousa de maxia, é a fuxida do pano vermello. Fuxida que se está a producir, manda truco, neste mesmo momento. Aí o ven, guiado pola miña man. Unha fuxida a pano aberto. Por último, quero que vexades, a máis de ao pano fuxidío, o vaso, que quedou baleiro e, por suposto, enteiro. Miredes por onde o miredes, toda unha fuxida máxica. Para facermos o truco de hoxe precisamos un pano vermello, un pano negro, un vaso de plástico e unha goma. Aquí tedes por unha banda os dous panos e pola outra o vaso. Pero ollo, un vaso ao que lle fixemos un buraco. Buraco polo que vos ten que coller un dedo e por onde vai fuxir o pano. En primeiro lugar, metedelo o pano vermello ben metido dentro do vaso. Colocadeslle o pano negro por riba e a goma apertando todo ao redor, poñendo así a cuberto o pano vermello. Pasades logo un dedo polo buraco, enganchadelo o pano e xa, botando man dos outros dedos, tirades del ata sacalo por completo do vaso, sen que a este lle deades nunca, en ningún caso, a volta, poñendo niso moita atención, xa que agora o truco está nas vosas mans.